Novos retos na preferente. O triunfo é o obxectivo de Puebla, Dumbría e Cidade de Ribeira. Este último afronta a xornada con urxencias para evitar o descenso. A preferente ven unha fin de semana máis cargada de emocións ao estar de novo en xogo 3 importantes puntos para todos os equipos. Os conxuntos da comarca, que non están a pasar polo seu mellor momento, queren mudar as súas dinámicas e sumar novamente de 3 para chegarse á zona media da táboa do Grupo 1. O Dumbría é o mellor clasificado e afronta a 13ª xornada dende o 10º lugar da clasificación. Aspira a rematar a fin de semana escalando postos, e na que non o terá doado, xa que visita o feudo dun dos equipos máis potentes da categoría, o Lalín. Os da Costa da Morte veñen de perder os seus últimos 2 partidos, o último plantando cara ao líder do grupo, o Negreira. Logo de firmar un encontro notable, agarda dar a sorpresa ao Lalín, que gañou o seu último partido ligueiro por 2-4 co Valdenarón. Este domingo, a partir das 5:30 da tarde, Lalín e Dumbría veránse as caras sobre o verde do Manuel Ángel Cortizo para loitar por 3 importantes puntos. Coa meta de facerse co triunfo, chega o Puebla esta nova xornada. No seu caso é 11º e ten 4 puntos de marxe coa zona perigosa, colchón que quere incrementar esta fin de semana. Os de Chofri visitan un dos campos máis complicados da competición, o García